Non empecen, que se empecen, presentámonos todos elitos, todo o ayuntamiento, e non nos deixamos traballar. Xa escoitaron, Castrelo de Miño di non o proxecto de mina de wolframio previsto nas inmediacións do Cotonovelle. Veciños e concello están en contra da instalación desta industria que podría traer graves consecuencias para a economía local e a paisaxe. Oposición total. Veciños e concello fan fronte común contra o proxecto mineiro no Cotonovelle. Tras a concesión dos primeiros permisos por parte da Xunta a empresa extractora para realizar as primeiras catas, as desconfianzas e críticas ao proxecto medraron no concello de Castrelo. A veciñanza asegura que os efectos ocasionarán numerosos prexuizos para a paisaxe e a economía local. Non estou de acordo. Eso arruinaría completamente os viñedos, porque o polvo en todas as minas que hai no mundo faise polvo. E ese polvo é moi perjudicial. A auga xa non falemos, porque sempre que hai unha erosión, pois hai vertidos, hai de todo. Eso vai ser unha cousa que nos vai a perjudicar moitísimo, tanto en ruidos como en paisajes, como, en fin, non che podo dicir, pero en general mal. Ruido, mala contaminación, bueno, si diera trabajo aquí para todo el pueblo, todo eso, pero si no, no... O impacto ambiental é o que lle queda ali, claro, non lle queda outra cousa, porque o material neli non van a elaborar nada, non vai haber van a generar unha riqueza no que é o concello, entendes? Por iso é por o que están máis en contra, non? Que non empecen, que non empecen. Que se empecen, presentámonos todos elitos, todo o ayuntamiento, e non nos deixamos traballar. Concello e veciños inciden na riqueza patrimonial e paisaxística da zona. Este é o segundo proxecto industrial que nos últimos meses recibe contestación por parte da ciudadanía. Tamén se está a analizar a implantación dunha canteira de granito que xa recibiu máis de 400 alegacións.